Que tal? Benvidos ao Preguntoiro. Xa saben que esta semana estamos a falar cos representantes municipais en Santiago. Xe tócalle falar connosco o voceiro do Grupo Socialista. Acompáñanos Paco Reyes. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas. Pois comezamos, como non podía ser doutra forma e como así o levamos facendo esta semana cos outros representantes, facendo unha valoración desa estancia da chancelera alemá Angela Merkel e do presidente do goberno español Mariano Rajoy aquí en Santiago. O BNG xa sabemos que era moi crítico con esta presenza dos dous mandatarios, sobre todo porque o expresaron nesa manifestación da que logo tamén falaremos. Dende o Grupo Socialista, como se valora esta visita? Bueno, a verdade é que hai dous valoracións que son complementarias. A primeira é que eu penso que é indubidable que, obviamente, unha cumbre de dous primeiros ministros de dous países da Unión Europea, neste caso Alemania e España, pois, obviamente, na nosa cidade iso promociona Santiago de Compostela. Tamén ninguén pode dubidar de que Santiago de Compostela durante estes días foi cabeceira de todos os informativos e cabeceira de todos os periódicos, dende logo en España e en Alemania. Eu penso que tamén foi noticia no resto de Europa. Polo tanto, é unha promoción da nosa cidade que falta facía. Digo falta facía porque levamos 3 anos nos que o Partido Popular ten castigado, ademais de unha maneira durísima, o que é a imaxe da nosa cidade. Solamente quero lembrar aquel 18 de xaneiro de 2013 no que apareceu no New York Times, como todo o mundo lembra, pois o nome da nosa cidade o carón da palabra corrupción, non? Dos 6 procesos judiciais de investigación abertos con respecto ao noso Concello ante o goberno, co primeira vez que tivemos na noso Concello unha xunta de goberno en pleno condenada penalmente por un delito de prevaricación, ou ben o que aconteceu recentemente, a primeira vez tamén na historia do noso Concello, que atopámonos cun goberno que o seu, digamos, a maioría dos seus membros non foi elexida democráticamente polos votos dos veciños e das veciñas, senón que foi elexido a dedo polo Partido Popular. Por lo tanto, isto sí que permitiu a promoción da nosa cidade. Por outra banda, claro, o que é lamentable é que o obxectivo deste cumio non fora precisamente tentar de resolver a situación dos máis de 6 millóns reais de persoas que buscan emprego no noso país e que non atopan, dos que máis de 2,5 millóns son precisamente xóvenes de menos de 30 anos, unha situación que está a castigar cos recurtes dunha maneira durísima e cun sacrificio tremendo tanto a clase traballadora como que está a laminar a clase media do noso país. Non se estivo a falar precisamente desa débeda que era débeda dos bancos e que o goberno do Partido Popular converteu en débeda pública de todos os cidadáns e cidadás do noso país, senón que o único obxectivo deste cumio foi precisamente acadar un cargo para Cañete e acadar un cargo para De Guindos. Polo tanto, eso sí que é lamentable, eso sí que é criticable. Que lle parece entón ese discurso que vimos na comparecencia ante os medios, no que podemos dicir así un pouco de andar pola casa, que se botaron bastantes piropos, non? Angela Merkel e Mariano Rajoy, das relacións que hai entre España e Alemania. Bueno, que seamos clarísimamente un liderazgo conservador e neoliberal, con as decisións que están a provocar o maior sufrimento e a maior dor desde o punto de vista económico e social que ten vivido, eu penso prácticamente que dende a superación da posguerra, precisamente a clase traballadora, non somente española, senón europea, e máis precisamente a clase media, que insisto, no noso país está pouco menos que a ser laminada por este tipo de políticas, e despois o seguidismo en esa política económica que está a facer o goberno conservador de Mariano Rajoy. Polo tanto, é lóxico que quenes están de acordo nun tipo de política que simplemente o que está a favorecer a que máis ten en detrimento de que menos ten, e que o que está a facer sempre sistemáticamente é incrementar esas desigualdades que existen no noso país e que cada vez son máis importantes, con recurtes na sanidade, con recurtes na educación pública, con recurtes nos servizos sociais públicos, pois é lóxico que Angela Merkel este moi satisfeita dese seguidismo nese tipo de políticas que tanta dor, insisto, están a proporcionar a nosa cidadanía por parte do goberno de Mariano Rajoy, claro. Dicía antes, falaba desa manifestación que convocou o BNG. Hai que puntualizar que era unha concentración en protesta das políticas que leva a cabo a Unión Europea, e aproveitaban a circunstancia de que Angela Merkel estivera aquí en Santiago. Dicíannos dende o BNG que lles faltaron temas na axenda, nas conversas que mantiveron os dous mandatarios. Xa nos dicía vostede agora que tamén ao Grupo Socialista lle faltaron temas. Dende o Grupo Nacionalista puntualizaban
que quizáis, aproveitando que estaban en Santiago, deberían falar un pouco máis de temas relacionados con Galicia, que afecten máis directamente aos galegos. A vostedes tamén lle faltou algún tema máis era difícil que se falara de Galicia, era difícil que se falara dos fondos FEDER e da extensión no tempo da posibilidade de acadar estes fondos, máis aló do que está previsto. Era difícil que houbera ningún dos temas de verdadeiramente de política económica, de política social que se está a padecer con esta crise económica, cando o único objetivo, insisto, era acadar un cargo para Cañete e acadar un cargo para de Guindos. Por lo tanto, non me sorprende que o BNG e calqueira outro cidadán ou cidadá atope ou bote en falta moitísimos temas, porque o único objetivo, insisto, era acadar cargos para estes dous representantes do Partido Popular. Imos agora falar precisamente desa manifestación en concreto, xa falamos moito estes días, foi unha concentración que ao final se foi complicando un pouco cando os manifestantes se quixeron achegar dende a Praza da Quintana un pouco máis cara onde estaban os dous mandatarios, cara á zona da Praza do Obradoiro, houbo algún incidente, Rubén Celo, voceiro do BNG, o voceiro municipal do BNG aquí en Santiago, saiu mal parado, levou un golpe na cabeza. Vostedes como valoran, que visión teñen do que pasou nesa manifestación? Mira, iso foi unha convocatoria para unha concentración no máis puro exercizo do que é o principio de liberdade de expresión que recolle a nosa Constitución no noso país. Polo tanto, a verdade é que quen quiso foi a esa concentración, quen non quiso non foi esa concentración. O que si é certo, porque esa é a información que nos temos, é que ademais das organismos políticos, organizacións políticas, máis das organizacións sindicais que fixeron a convocatoria desa concentración, sumáronse neste caso pois asociacións de afectados polo fraude das preferentes ou de afectados polos retornados da emigración e os seus problemas, non, que teñen neste momento co tema das pensións, e polo tanto era un número importante de xente xubilada, non? Polo tanto, o que a verdade é que sorprende, non, o que aconteceu, e nos, dende logo, que entendemos que hai que saber exactamente que aconteceu nesa situación con esa concentración. Houbo alguna orde para que houbera esa intervención que o mínimo que se pode dicir dela é contundente, eso é o mínimo que se pode dicir, porque, dende logo, efectivamente, vostede mesmo o dixo, un dos membros da nosa corporación, neste caso do BNG, pois sufriu un golpe do que tivo que ser atendido médicamente no hospital. Esa é a realidade. Outras persoas tamén foron polo chan, etc. Por lo tanto, hai que coñecer exactamente o que aconteceu, se houve esa orden, se a orden existiu, a que se debeu esa orden, que promoveu esa orden, e, dende logo, si a actuación da policía si foi verdadeiramente acorde co que estaba a acontecer con esa concentración, insisto, cun número moi importante de xubilados, ou verdadeiramente non. Por lo tanto, coñecendo exactamente que o que aconteceu, pois no seu momento haberá que pedir as responsabilidades oportunas. O que sí que supoño que xa escoitaría vostede as palabras do alcalde. Onte foi bastante duro, bastante crítico con esa manifestación. Dixo Agustín Hernández que lle parecía un erro político bastante grave, un dano innecesario para a nosa cidade. Ademais, puntualizou o alcalde que o BNG estaba perdido. Que opinión lle merecen esas palabras? Pois mire, a verdade é que eu non son quen para facer ninguna valoración doutra formación política, polo tanto, eu non o faría nunca. Dito isto, eu quero voltar a lembrar que a nosa Constitución recolle o principio de liberdade de expresión, e se mo permite, aínda que sexa unha excepción, pois unha cita que sempre me gustou, que precisamente de Voltaire, que decía: detesto o que dis, pero daría a miña vida por defender o teu dereito a decilo. Así queda contestado, entón. Pois imos con máis temas que teñen que ver con esa visita de Mariano Rajoy e tamén con algo que nos presentaban vostedes o Grupo Socialista esta mesma mañá. Preguntábaselle ao presidente do Goberno, precisamente nesa comparecencia de prensa, por esa intención de reformar a lei electoral, co cal se elixiría os alcaldes máis directamente, a lista máis votada, e o Grupo Socialista esta mañá anunciaba que vai presentar unha moción en contra desta idea, non?
Pois sí, a verdade é que a nos sorpréndenos unha proposta, ademais, absolutamente fora de oportunidade, e inoportuna, porque é 9 meses antes da convocatoria desas eleccións municipais, polo tanto, non é o momento para facer esa reforma. O que non se pode é a mitade do partido cambiar as reglas de xogo. É dicir, se ti estás xogando un partido, se me permite o símil, ti estás xogando o partido, o que non podes facer a mitade do partido é dicir, bueno, como vou perdendo por goles, agora vai ganar quen teña máis posesión do balón. Home, isto hai que sabelo dende o principio do partido, non? Por lo tanto, é inoportuna. Por outra banda, non ten un objetivo claro. Dende logo, o objetivo non é, neste caso, a rexeneración democrática, simplemente é tentar de frenar a sangría de votos que todas as enquisas están a plantexar que vai padecer o Partido Popular nas próximas eleccións. O que hai que decir é que a maioría absoluta que ten desfrutado e que desfruta todavía o Partido Popular, particularmente no que é a administración local, e un dos elementos, un dos piares que teñen permitido precisamente estas políticas de recurtes tan terribles que están a provocar tanta dor e tanto sufrimento, insisto, a clase traballadora e a clase media deste país. Por lo tanto, eles o que queren é precisamente poder manter como sexa, se non pode ser cos votos, modificando a lei electoral para poder manter esa maioría nos concellos que lles permita continuar este tipo de políticas de recurtes tan terribles para a xente, non? Por lo tanto, é unha cuestión, ademais, que eles non están precisamente buscando o consenso. Curiosamente, a lei de réxime electoral xeral tivo dende o 85, que cando se aprobou 19 reformas electorais, das que 18 delas sempre tiveron prácticamente a unanimidade dos diferentes grupos políticos, agás dunha delas que foi precisamente cando se plantexou a paridade nas listas, paridade por xénero, e que o Partido Popular votou en contra. Por lo tanto, topámonos diante dunha reforma express, dunha reforma que non ten unha xustificación e que verdadeiramente o único que pretende o seguinte, é prohibir as coalicións postelectorais. Por certo, prohibir as coalicións postelectorais neste momento, porque o Partido Popular ten demonizado moito os gobernos de coalición, agás de cando, por exemplo, a UCD votou a favor da Alianza Popular para que Gerardo Fernández Albor fora presidente da Comunidade Autónoma de Galicia, ou, por exemplo, cando teñen gobernado en coalición as Illas Canarias con Coalición Canaria, precisamente, ou, por exemplo, cando pasaron a gobernar decenas e decenas de concellos precisamente co apoio do CDS no seu momento. Por lo tanto, o Partido Popular sempre critica as coalicións postelectorais cando el non pode ter un beneficio delas. Claro, a pregunta que lle temos que facer é que vai facer tamén a continuación, prohibir as coalicións preelectorais? E, polo tanto, plantexar que goberne sempre o Partido Popular por decreto e non polos votos dos veciños e das veciñas. Dende logo, este non é o momento para plantexar esta cuestión e, dende logo, non nos termos nos que eles teñen plantexado. Hai que dicirte clarísimamente a Rajoy e o Partido Popular que o 40% dos votos non é a maioría absoluta. Rajoy dicía precisamente nesa comparecencia aquí en Santiago que lle parecía máis respetuoso cos cidadáns que se elixira o alcalde desta maneira e non coa posibilidade de que haxa acordos entre grupos políticos. Total rexeitamento polo que vexo do seu grupo. É que non é democrático que ele está a plantexar. O que está a plantexar é dicir, se eu acado o 40%, por certo, a primeira proposta que fixo o Partido Popular, se non lembro mal, está nas hemerotecas, foi que tivera maioría absoluta, é dicir, se lle dera maioría absoluta e podera gobernar quen tivera un voto máis que o segundo. Despois tivo que mudar e, polo tanto, plantexar do 40%, pero, insisto, o 40% non é maioría absoluta, é 5 máis 2, é máis que 6. Por lo tanto, iso que ten que acadar o Partido Popular, que non está a plantexar sistemáticamente unha segunda volta, porque iso sí que podería, por exemplo, permitir, ademais, unas coalicións que se presentaran diante dos cidadáns na segunda volta e que a xente decidira quen vai votar, pero ese non é o plantexamento do Partido Popular. Por lo tanto, unha proposta exclusivamente dirixida a un beneficio particular do Partido Popular, un beneficio electoral do Partido Popular e que, entre outras cousas, o que vai conseguir vai ser que os plenos non sexan xa a representación democrática da veciñanza, senón que se convirtan prácticamente nuns organismos en fora de xogo democrático. Non sei se a raíz desta idea xa que se formulou xa dende hai un tempo, se están pensando no Grupo Socialista como podería afectar concretamente a Santiago, que en caso de que se fixera esa reforma electoral. Mire, eu que penso que, dende logo, os cidadáns van ser moi conscientes de todo o que ten acontecido nestes últimos anos en Compostela, en Galicia e no Estado, e, polo tanto,
van decidir. Eu penso que sempre unha decisión democrática é unha decisión acertada. Eu penso que a poboación, a cidadanía, sempre acerta cando decide democráticamente, por lo tanto van ter en conta todo isto, van ter en conta tamén este intento a última hora de mudar as reglas do xogo, sen explicar, e sen unha xustificación clara e nun objetivo claro que non sexa, obviamente, o beneficio electoral do Partido Popular, e, polo tanto, van actuar en consecuencia e van votar nese sentido. Con respecto, se me pregunta ao noso partido, pois mira, o Partido Socialista ten gobernado en Compostela con maioría absoluta, se non lembro mal en 2 legislaturas, ten gobernado en Compostela con maioría simple e acordos puntuais, ten gobernado Compostela en coalición, neste caso co Bloque Nacionalista Galego, e a verdade é que en 28 anos o que o Partido Socialista ben fora en goberno en solitario ou en coalición, o que lle ofreceu esta cidade foi crecemento, foi desenvolvemento, foi unha imaxe positiva e traducida ao resto do mundo da cidade histórico-cultural, patrimonio da humanidade, e o certo é que con 2 alcaldes en 28 anos, o Partido Popular o que ten feito en 3 anos é ofrecerlle 3 alcaldes a esta cidade e, dende logo, un deterioro absoluto da imaxe da nosa cidade. Que posibilidades pensan que pode ter de sair adiante? Porque son vostedes xa rápidos presentando esa moción en contra desa reforma. Teñen a idea de que si pode levarse Nos vemos a cabo? o Partido Popular moi nervioso, particularmente dende os últimos resultados das eleccións europeas, aínda que non, obviamente, non se poden trasladar esas eleccións, eses resultados, pero vemos moi nervioso o Partido Popular dende esas eleccións, e particularmente un nerviosismo que vai incrementando a medida que se van coñecendo cada vez máis diferentes enquisas que o que fan é vaticinar unha sangría de votos para o Partido Popular. Eu penso que se os resultados dunhas eleccións non son os que un esperaba cadar, o que hai que facer é respetalos democráticamente, traballar para explicar o proxecto que ten o partido á cidadanía e tentar de convencer os cidadáns de que confíen no teu proxecto e no teu partido. Obviamente, non cambiar, non mudar as reglas de xogo a mitad do partido que é o que pretende facer o PP. Imos deixar este tema xa a un lado para que non se nos acabe o tempo. Queríalle plantexar outro asunto. Anunciábanos o alcalde esta mesma mañá que foron licitadas as obras de mellora da EDAR de Silvouta, da depuradora de Santiago. Como o reciben no PSOE esa noticia? Pois mire, non foi sen tempo, non foi sen tempo, porque, mira, a verdade é que levamos máis de 3 anos de retraso con respecto a EDAR do que agora vai ser o Souto, e a ser na Silvouta, agora vai ser no Souto. O certo é que temos 3 anos de perda que non están explicados, co risco que se ten corrido precisamente de perda dos investimentos da Unión Europea, unha situación no que temos, obviamente, os nosos ríos que están, obviamente, a padecer a contaminación, o que sorprende como, por exemplo, pois non se resolve o tema dos colectores do SAR, o que sorprende que, por exemplo, que levan xa 3 anos rematados todo o sistema do colectores que vai dende San Lázaro a Pontepedriña e que non estén en funcionamento. Por lo tanto, isto sí que é unha pregunta que hai que facerle a quen foi responsable dende 2009 da Consellería de Medio Ambiente. Neste caso é o actual alcalde de Santiago de Compostela, segundo alcalde sustituto, terceiro alcalde do Partido Popular nesta legislatura. E, por outra banda, o que temos que dicir é que o que ten acontecido ca depuradora da EDAR, a Silvouta, o certo é que é un auténtico despropósito do Partido Popular, perder tempo, alongar, poñer paus na roda sistemáticamente, e a verdade é que imos ter nestes momentos, cando se construa, que non imos ter a depuradora probablemente ata 2021, que xa é, e ademais non vai ser a depuradora ca mellor tecnoloxía que era necesaria, vai ser unha depuradora máis cara, porque obviamente todos os colectores que teñen que ir dende o Silvouta ata o Souto, máis todo a remodelación e o movimento de terras vai precisar probablemente entre 1,5 millón e 2 millóns de euros máis, por lo tanto, vai ser máis caro, máis tarde, moito máis tarde, e ademais cunha tecnoloxía que non é a tecnoloxía máis novedosa. Por lo tanto, a verdade é que isto sí que é un exemplo do fracaso dun Partido Popular que chega ao goberno da nosa cidade de Compostela sen ter un proxecto de cidade absolutamente nada e, dende logo, menos que nada en medio ambiente. Pero, polo menos, mentres non se chegue a ser unha realidade esa nova depuradora,
que si se arranxe a que está, non? Para que funcione o mellor posible. É a cuarta vez que o Partido Popular vende que van a arranxar a depuradora de Silvote. É a cuarta vez, polo tanto, a cuarta foto repetida. É unha foto repe. Pois xa para finalizar agora sí, preguntarlle polos datos do turismo, porque levamos uns días dándolle voltas, sobre todo chama a atención a diferencia de cifras, non? As cifras que nos dá a Asociación Hostelería Compostela e as cifras do Instituto Nacional de Estatística, que son as que utiliza o goberno local de forma oficial. Como se pode tomar este asunto? Que está pasando con esas cifras de pernoctacións, estamos a falar, no mes de xullo? Bueno, como todo o mundo coñece, os meses de maio e xuño foron meses moi malos para o turismo de Santiago de Compostela, mesmo con baixadas tanto de visitantes como de pernoctacións de turismo estranxeiro con respecto ao ano pasado. O mes de xullo a impresión é que levaba prácticamente a mesma liña que xuño que maio, agás da última semana por mor das festas do Apóstolo. Explicou moi ben a hostelería francesa que les dan exactamente os datos reais e do conxunto os datos absolutos, mentres que é certo o Instituto Nacional de Estadístico que fai unha mostra, e das veces sí que se poden acadar algunhas diferencias. Home, o que lle podo decir é unha cousa que é ben curiosa, o que sí que amosan perfectamente os datos do Instituto Nacional de Estadística é que Santiago está a converterse cada vez máis nunha cidade de visitantes, pero non de xente que queda a pernoctar, e, polo tanto, a consumir na nosa cidade. Un exemplo, se vostede suma dende xaneiro hasta xullo o dato, estou a falar, por exemplo, en estranxeiros, o dato do incremento de visitantes estranxeiros existe, se non lembro mal, son 3.157. Pero se un mira as pernoctacións nese período de xaneiro a xullo de estranxeiros diminúen con respecto ao ano pasado en 4.000 pernoctacións. É dicir, estamos tendo máis xente pero que non pernota, as pernoctacións están a baixar. Polo tanto, é unha cidade cada vez máis de tránsito, de paso dos viaxeiros, pero que non queda na nosa cidade, obviamente, a disfrutala e tamén, como non, a deixar o desenvolvemento económico que precisa a nosa cidade. Pois agora sí que xa toca despedirse. Paco, moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos aquí. Moitas grazas a vos, de verdade. Nos voltamos mañá con máis entrevistas, como sempre. Graciñas por atendernos.